Ola a todos, benvidos e benvidas un día máis ao meu canal de YouTube. Son María Mera, actriz, presentadora e mamá. Hoxe vou vos falar de como me está indo este terceiro trimestre de embarazo, en que semana estou, que síntomas tiven, e por certo, que aínda non rematou, que rematará cando Lila decida vir, así que imos aló. Primeiro contarvos de cantas semanas estou. Non sei cando publicarei este vídeo, pero agora mesmo, agora neste momento que estou grabando, que vamos, será unha semana antes ou unha semana despois, agora estou case de 38 semanas. Sabedes que cumplo semanas cada martes, así que nada, como hoxe é domingo, pois o martes cumplo as 38 semaniñas de embarazo. O mellor publícase cando xa teña as 39, pero vamos, semana arriba, semana abaixo. Vou vos enseñar como está agora mesmo a barriga, que desde o último vídeo que vos la enseñei xa vos digo que medrou bastante, obviamente. Mirade. Pois así está a barriga das 38 semanas. Estou contenta de chegar ata aquí porque sabedes que se se adianta o parto, pois ás veces é un problema, porque pode ser que os bebés necesiten de estar na incubadora ou necesitan unha axuda para sair adiante. Entón, para min, ir cumplindo semanas e cumplilas ben é todo un alivio. A verdade é que chegar ata aquí, agora sí que pode vir en calquera momento, non pasaría nada se se adianta 15 días. Entón, pois nada, estou totalmente tranquila, non teño presa ninguna de que veña antes porque me atopo ben e quero disfrutar esta etapa ao máximo que poida, que despois sei que as barrigas se botan moito de menos. Así que nada, estou moi calmada, con ganas de vela, por suposto, pero sobre todo aproveitando esta última etapa coa barriga e con Dalia tamén, así que nada, que veña cando ela queira, que aproveito para darvos as grazas por participar na porra que puxen en Instagram, que por certo, gañou o día 14 de febreiro, pero vamos, por goleada, xa vexo que estou uns namorados e namoradas totalmente, porque pensades que vai nacer o día 14, ou apostastes moito polo día dos namorados. Como saio de contas o 12 de febreiro, pois evidentemente está moi preto, pode ser un día moi probable. Xa veremos cando Lila decide vir. Vou vos contar agora os síntomas que tiven neste terceiro trimestre de embarazo. A ver, neste terceiro trimestre de embarazo sabedes que abarcaba desde a semana 27 ata a semana 40 ou ata a semana que Lila decida vir, e a verdade é que foron iguais todo este terceiro trimestre ao segundo trimestre, é dicir, sigo dormindo regular, sen náuseas, comendo ben, vamos, sen ningún problema, movéndome ben, a barriga non me estorba moito, todo bastante normal e bastante dentro do normal, sen ningunha cousa así salientable. O que sí teño que resaltar foi a partir da semana 34. A partir de aí notei un cambio na barriga, notei un cambio como que entraba no terceiro trimestre de verdad. Para min foi aí un cambio forte porque notei que a barriga medrou máis, que me movo menos, que me costame máis facer as cousas. Entón, pois para min foi aí o cambio realmente importante, non? E se antes dormía mal, agora durmo un pouquiño peor, porque, claro, teño a barriga máis grande, os movimentos de Lila son máis bruscos, noto a Lila moi encaixada, entón presióname a vexiga un montón, isto non me pasaba de Dalia, é dicir, noto como a barriga un plano máis abaixo, entón non sei se é porque ela, en teoría, é un poquinho máis grande que a Dalia, ou porque está colocada máis abaixo, entón o que sí sei é que a barriga está máis abaixo porque teño fotos e vexo e noto que a barriga está moito máis abaixo que do outro embarazo, entón pois isto implica que cada vez que se move me presiona un montón, entón teño que levantarme moitas veces de noite a facer pis, e así, pero vamos, que a verdade é que este terceiro trimestre tamén o levei fenomenal, estades bebendo cada vez máis no lugar, non teño problema ningún, pero bueno, agora xa, pois nada, quedan 15 días para sair de contas, e evidentemente, pois cada vez son máis modo bloque, cóstame todo un pouquiño máis, descanso peor, pero polo demais, todo fenomenal. Tiven unha cousa que contarvos neste terceiro trimestre que non me pasou nunca no embarazo de Dalia, e levei un pouco de susto. Sabedes o que me pasou? Pasoume que caín na rúa un día e levei un sustazo, non vos podedes imaginar que susto levei. O sea, levei un susto, foi pouco antes da semana 34 e vamos, nada, foi un tropezo tonto, destos que vas pola rúa e tropezas con estas rúas tan estupendas que temos, xa sabedes vos, non? Así que tropecei, se estuvera sin estar embarazada, seguro
non me caía. Pero como caín, tropecei e fun hacia adiante, eu quería incorporarme e parar de ir hacia adiante e non fun capaz. Era como se alguén me estuvera manexando o corpo, é dicir, foi algo increíble. Entón empecé a ir para adiante e caín. Mentras iba no recorrido, dicir, vale, voume comer o chan, que fago? Digo, vou caer da maneira que non caia coa barriga. Entón, pois nada, caín de lado, puxe unha rodilla horrible, de verdade, tive un golpe grandísimo na rodilla, na cadeira, na man. Por sorte non dei coa barriga e todo estivo ben. Ao momento xa empecé a notar a Lila moverse, así que non dei golpe ningún na barriga. Pero vamos, o susto levei, non é? Quedei ali, tiraba na rúa un bo trozo porque non me daba posto nin de pé. Foi unha cousa bastante anecdótica, pero vamos, queda aí como anécdota para contarle a Lila no seu día. Como non pasou nada, pois agora podo rirme, pero no momento ainda teño agora a marca na rodilla. Outra das cousas importantes neste terceiro trimestre foron as contraccións. É dicir, se sabedes que no segundo trimestre se camiñaba moito, poñase a barriga moi dura, que son as contraccións de Braxton Hicks, que é algo moi normal, que o útero, pois bueno, vaise poñendo aí todo duro, que é unha forma de practicar para o día do parto. Pero esas contraccións non doen, poden molestar un pouco, pero non doen. Isto pásame si camiño moito, non? Que me pasou neste terceiro trimestre, sobre todo nestas últimas semanas, a partir da semana 34 e 35, houve en concreto 2 días, ata o momento, 2 días, que foi o día dos Reis e outro día que fun camiñar demasiado, que estuven, pois iso, camiñando moito, e que logo puxen a pensar e dixen, claro, que pasou todo o día, estuve sentada media hora. Entón, pois claro, o corpo vas forzando todo o día, non? A veces poñíaseme a barriga dura, molestaba un pouco, pero eu seguía, polo día ben, pero despois, cando chegaba a noite, me metía na cama, pois empezaba con contraccións regulares, non doían moito, si molestaban, pero si eran regulares, cada 5 ou 6 minutos e durante 3 horas. É dicir, que houve un par de días que me asustei porque dixen, non pode ser, porque sabedes que cando as contraccións son regulares e se estiran no tempo, pois é unha señal boa de que estás de parto, non? Eu non notei que estaba de parto porque, bueno, as contraccións de parto son claramente, nótanse bastante, pero vamos, hai mulleres que non lles doen moito as contraccións, entón tamén podería ser, non? Pois estiven así 2 noites durante 3-4 horas con contraccións cada 5 ou 6 minutos, coa barriga durísima como unha pedra, incluso molestándome, así como con dores de regra, que eran soportables, pero molestaban cada 5 ou 6 minutos. Entón xa me deu aí un toque de atención en plan, non esteas todo o día camiñando tanto, non esteas todo o día tan activa, porque isto, pois, o corpo, pois claro, necesito un pouco de descanso, non? Entón, pois nada, xa notei aí a señal que me mandou Lila e dixen, vale, quietos, non vamos a forzar tanto a máquina, non? Pero a verdade é que como vou encontrando ben, vas indo, e ademais con Dalia, pois con Dalia eu, que son demasiado activa, vas tirando para adiante, vas facendo cousas e non te das conta, non? Pero, bueno, eso foi pois un dos síntomas que teño que resaltar tamén deste terceiro trimestre, que de Dalia isto non me pasou, en absoluto. É verdade que os embarazos están sendo totalmente diferentes. Pois ata aquí os síntomas do terceiro trimestre, xa vedes que non foron moi diferentes ao do segundo trimestre, máis que nada, pois iso, que te sentes máis pesada nestas últimas semanas, durmes un pouco peor, máis ganas de facer pis, noto moi encaixada, estame presionando, móvese moitísimo, sabedes que unha das cousas salientables deste embarazo é como se move Lila, síguese movendo, xa vos poño a veces por Instagram algún vídeo para que vexades como patea, que patea fuerte, e nada máis. A verdade é que iso, deses 2 días de contraccións que me asustei, a miña caída, que é unha anécdota tamén que contar deste terceiro trimestre, e agora imos cas probas deste terceiro e último trimestre. Pois así, en canto a probas médicas, sabedes que, como sempre, hai analítica. Na analítica, pois sempre me sai un pouco de anemia, que é algo normal. Agora estou tomando o iodo, ácido fólico e tamén, por suposto, ferro, que é algo que eu creo que casi todas as embarazadas no último trimestre estamos tomando. Ferro e ácido fólico, iodo, porque é o que o noso corpo reclama máis. Estamos aí creando vida, entón, pois nada, o único que me saiu nesta última analítica sigue sendo pois un pouco de anemia, entón pois reforzamos un pelín máis, subimos a dose de ferro, e aí estou con ferro a tope para que salga esta nena tamén forte, para que eu non me sinta despois demasiado decaída, non?
Despois, ademais desta analítica, tamén tiven que darme a vacina da tosferina, que de Dalia non din ningún tipo de vacina. Neste, sabedes que dei no segundo trimestre a vacina da gripe, porque me tocaba pasar o inverno, que é o primeiro inverno que paso embarazada, porque de Dalia non me tocou pasar o inverno embarazada, entón non dei a vacina da gripe, e tamén me tocou a vacina da tosferina, que tamén foi a partir de cando dei a luz de Dalia, foi cando se puxo por, bueno, non, creo que non é obrigatoria, pero vamos, sí que é moi recomendable pois dar esta vacina, porque se nos vacinamos nós, pois pasamos ao bebé, así que unha vez que deamos a luz, o bebé está cuberto durante os 3 primeiros meses, que creo que é cando os 3 primeiros meses se lle dá a eles directamente esta vacina. Como houve casos de tosferina antes destes 3 primeiros meses, antes de vacinalos fora da barriga, decidiron darlle a vacina ás mamás para que os bebés estean cubertos ata que se lle dé a eles, hasta que se lle poida dar a eles a primeira dose. A vacina, pois, nada, pois a verdade é que me doeu bastante 2 ou 3 días o brazo, o sea, que casi non o podía mover. Non sei se foi porque a verdade é que me pincharon mal e logo tuveron que pincharme outra vez e quedei dolorida ou algo. Pasoume na da gripe tamén, que me deron e tuve 2 días con bastante dolor de brazo, pero non tanto como esta. A verdade é que esta estive 2 días fatal, non daba nin feito isto, o sea, horrible. Dixen, como pode haber tanto o pinchazo en sí? Evidentemente non doi nada, mas a mí non me dá nada de cousas pinchazos, pero logo quedoume a zona moi dolorida. Pasaron 2-3 días e xa se me foi totalmente a dor, así que nada, sen máis cousas. Analítica, vacina, e logo hai unha proba, que é a proba do que se chama proba de sudado vagino-rectal, que tens que tomar unha mostra para ver se hai unha bacteria, que se das positivo e tes esa bacteria, o único que hai que facer é poñer un antibiótico na hora que poñenche un antibiótico cando das a luz, para que esa bacteria non lle pase ao bebé. Se tes esa bacteria, a mamá embarazada non se dá de conta absolutamente de nada, é algo que está no corpo que nin saben por que aparece, me parece, porque eu non me, polo que estive lendo, ninguén sabe nada, non hai vacina tampouco para iso, entón, pois nada, é unha bacteria que podes ter no intestino e que despois ata se pode eliminar soa, pero se no momento do parto tes esa bacteria, pois sí que é importante que lle dean antibiótico a mamá para que cando o bebé salga polo canal do parto, pois non se contamine, porque para eles sí que é un risco poder coller esa bacteria. Como son máis pequenos e todo isto, sabedes que a eles pois afectan as cousas dunha maneira diferente, igual que a tosoplasmosis e o resto das cousiñas. Outra das cousas que hai que facer neste terceiro trimestre é que se acaban os controles coa túa matrona e pasan a controlarte directamente no hospital no que vas a dar a luz. Eu vou dar a luz no Hospital Clínico aquí de Santiago de Compostela, igual que o fixen con Dalia, e xa fixen a primeira consulta no hospital, como a fixen na semana 37, non me puxeron monitores, que son estas cintas que che poñen para escutar o bebé durante media hora ou 40 minutos. Nada, foi unha visita rutinaria onde te miden, pesan, tomanche a tensión, fanche unhas preguntas á matrona e logo vas ca obstetra che fai tamén unhas preguntas. No meu caso tamén me fixeron unha ecografía moi rápida, todo está ben, todo normal, e deronme cita para dentro de 15 días, é dicir, na semana 39. Na 39 aí sí que xa vas a planta de partos, xa che poñen os monitores, xa para escoitar o bebé durante media hora 40 minutos, xa che fan unha ecografía máis en profundidade, e bueno, xa é algo diferente. Entón, pois nada, ainda non me tocou porque isto é na semana 39, como sabedes, estou agora na 38, así que nada, dentro dunha semaninha entrarei nesta etapa dos monitores. Así que nada, vémonos no próximo vídeo. Moitísimas gracias por estar aí. De verdade que me fai ilusión compartilo con vos nas redes, que estades moi pendientes de como vai Lila, que xa vos lo repito outra vez, como ben decides, esta nena tamén forma parte de vos, porque levo compartindo con vos todo o embarazo. Así que nada, de verdade, moitísimas grazas, espero vervos no próximo vídeo coa barriga, e se non, pois con Lila fora, xa veremos, que mandádeme moita enerxía positiva cando sexa o día do parto para que Lila veña cargada de saúde, que é o único que quero. Moitísimas gracias, un bico enorme e vémonos prontiño. Chao!